Bueno, bos días. Rematado a reunión ordenada do Consello da Xunta de Galicia, paso, como sempre, a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro, a proposta da Consellería de Planificación de Infraestructuras e Vivenda, e dentro das actuacións que xa levamos varios anos impulsando dende esta Consellería para promover unha mobilidade sostible a través da construción de sendas, peonís e ciclistas. 10 anos, concretamente, levamos incrementando este tipo de itinerarios. Dende 2014 foron 144 millóns de euros investidos en construción de sendas, peonís e ciclistas, preto de 300 kilómetros construídos, e, ademais, esta actuación, esta medida, ven de ser recoñecida, como saben, hai moi pouco tempo, cun Premio Europeo á Excelencia na Seguridade Viaria correspondente ao ano 2024. Por tanto, queremos seguir con esta tónica, que ademais ten máis que ver o número de veciños que as utilizan habitualmente, e hoxe aprobamos destinar casi 70 millóns de euros para seguir construindo sendas, peonís e ciclistas. Máis de 120 kilómetros de novas sendas, peonís e ciclistas en Galicia ata o ano 2027. A idea é habilitar novas sendas en 7 comarcas que adquiren a efectos de construción destas infraestructuras a categoría de prioritaria. Serían as comarcas do Baixo Miño, de Barbanza, Condado Paradanta, Deza, Lemos, Noia e Sarria. Algúns exemplos, son 120 millóns de euros, por lo tanto, hai varias infraestructuras cuxa construción está prevista, pero algúns exemplos serían, por exemplo, na provincia da Coruña, construíase sendas entre Arteixo e Lañas, Oleiros e Cambre, ou en Boqueisón, en Lugo, en Guitiriz, Parga, Monforte ou Sarria. En Ourense haberá actuacións na propia cidade de Ourense, en Reza e no Cumial. E en Pontevedra haberá sendas en Vigo, Nigrán, Pontevedra, Lalín, A Estrada ou Ponteareas. Xa digo, 120 millóns de euros ata o ano 2027 para seguir investindo en sendas peonais e ciclistas. Sin cambiar de consellería, un acordo, ora non de infraestructura, relacionado coa vivenda, e dentro dos acordos que levamos prácticamente todas as semanas que hai Consello para cumprir ese objetivo de doblar o parque público de vivendas de 4.000 a 8.000, ademais das 20.000 de promoción pública-privada, hoxe aprobamos un novo acordo para licitar xa a construción de 24 vivendas de promoción pública no barrio Ferrolán de Bertón. Durante estes meses fomos traendo proxectos, urbanizacións, agora xa toca empezar a construir estas vivendas, 6,4 millóns de euros para construir estas 24 vivendas en Ferrol de promoción pública, e recordo o obxectivo 363 as vivendas públicas que a Xunta nesta legislatura vai impulsar en Ferrol, na zona do Bertón principalmente. Cambiando de consellería, hoxe aprobamos destinar 180.000 euros, Consellería de Cultura, para unha convocatoria de axudas para laboratorios, residencias e incubadoras relacionadas con proxectos audiovisuais en Galicia. O obxectivo é seguir asesorando e apoiando os proxectos, sobre todo nas primeiras fases, onde máis costa arrincar, para garantir a súa viabilidade aqueles que teñan a calidade de abondo, e a idea é impulsar polo menos 4 novos proxectos audiovisuais de calidade en Galicia con axudas que poden chegar ata 50.000 euros. Consellería de Presidencia, na súa faceta de competencias en materia de deportes, hoxe acordamos destinar 6 millóns de euros en total, serán, cando entre en vigor o orzamento, axudas para 61 federacións deportivas que existen en Galicia. Todos os anos se concede axuda, este ano imos chegar os 6 millóns de euros, por lo tanto, será o ano donde teñan máis axuda as 61 federacións deportivas que existen en Galicia, e os criterios de reparto faránse tendo en conta o número de licencias de deportistas que teña cada federación, tamén o número de licencias femininas dentro do número total, as competicións oficiais nas que participen clubs que estén acollidos estas federacións, número de deportistas de alto nivel que teña cada federación, e organización de eventos deportivos por parte destas federacións. Pero as axudas para o ano 2025 serán a cifra máis alta otorgada ata agora pola Xunta de Galicia. Seguindo na Consellería de Presidencia, hoxe acordamos convocar unha nova edición das axudas dirixidas a asociacións de veciños, mulleres rurais e comunidades de usuarios de augas.
Levamos moitos anos, uns cantos anos, 6 ou 7, convocando estas axudas que reveláronse como unha das de maior aceptación que convoca a Xunta de Galicia. Ademais, hai un reparto pois moi variado, son moitísimas as asociacións veciñais que traballan en Galicia, as comunidades de traídas de augas en determinadas zonas, a Federación e as asociacións de mulleres rurais e, polo tanto, teñen moitísima aceptación. Aumentamos o crédito este ano unha terceira parte, un 33%, ante o elevadísimo número de solicitudes que se foron experimentando nestes anos, digo, con orden de moitísima aceptación e, polo tanto, aumento dunha terceira parte, un 33%, ata chegar no ano 2025 a 4 millóns de euros para intentar chegar, a totalidade vai ser moi difícil, pero o maior número posible de axudas a estas asociacións. Van ser 3,4 millóns de euros para obras de acondicionamento de locais das asociacións de veciños ou para obras nas traídas de augas veciñais. E 600.000 non para obras, sino para mercar o equipamento necesario, mobiliario, ordenadores, material audiovisual, pois todo o que necesitan para a súa actividade diaria. Decía que levamos anos en ano 2016, foron 26 millóns de euros as axudas que beneficiaron a máis de 350 asociacións deste tipo que existen en Galicia. Cambiando de Consellería de Medio Ambiente, hoxe, e dentro das axudas que a Xunta de Galicia outorga tanto a concellos como a PEMES para que poidan afrontar os gastos e as obrigas derivadas do tratamento de residuos. Recordemos que, por exemplo, a partir de 1 de xaneiro os concellos deberán recoller e tratar de forma separada os residuos textiles, é dicir, cada vez hai máis obrigas, máis necesidades de facer unha xestión dos residuos de máis calidade e, aparte dos 19 millóns de euros que a Xunta de Sogama vai aportar aos concellos para intentar reducir o impacto do imposto estatal, esos serían 19 millóns de euros nunha partida aparte. Hoxe o que acordamos no Consello da Xunta de Galicia é destinar 15 millóns adicionais para axudar a concellos, PEMES e asociacións municipais, tipo mancomunidades, para a xestión e tratamento de residuos durante o vindeiro ano. Insisto, isto sería parte dos cartos destinados a mitigar o impacto do imposto estatal de xestión de residuos. Con estes 15 millóns de euros, que queremos facer? Pois seguirlles axudando, as novas exixencias na xestión de residuos. Vanse distribuído o seguinte xeito: 9,2 dos 15 para que os concellos reforcen a recollida e tratamento dos residuos do contedor marrón, liso orgánico doméstico, tamén a recollida de produtos como aceite ou o téxtil. 2,6 millóns de euros para mellorar os puntos limpios ou crear instalacións municipais para reparar residuos electrónicos para a súa reutilización. É dicir, isto iría, sobre todo, a cuestión de infraestructura para a recollida e tamén, por exemplo, para a adquisición de vehículos de recollida liso, todo o que ten que ver coa xestión diaria en recollida e tratamento de residuos. E os últimos 3,2 millóns, ata completar os 15, irían destinados non aos concellos, sino ás pequenas e medianas empresas que teñan proxectos para dar unha nova vida aos refugallos que se obteñen da recollida de residuos. Cambiamos de Consellería de Política Social. Hoxe aprobamos renovar o convenio que a Xunta de Galicia mantén coa Federación de Asociacións de Familiares e Persoas con Enfermidades Mentais. FEAFES, chamase esta federación. Renovamos a axuda, pero aumentándoa nun 60%, ata chegar aos 240.000 euros, todo dentro do programa Tecendo Saúde Mental, e a previsión é poder atender a 700 persoas para darles apoio social, educativo ou psicolóxico a través de FEAFES. Seguindo en política social, un acordo para crear unha nova unidade de atención diurna aos pacientes con Alzheimer, concretamente no Concello de Ortigueira. O Alzheimer é a maior causa de discapacidade nas persoas maiores. Un 5% da poboación de máis de 60 anos padece Alzheimer e a porcentaxe xa se eleva moito máis, ata o 20%, un de cada 5, nos maiores de 80 anos. Por lo tanto, é necesario crear infraestructuras para atender estas persoas. A Xunta xa ten funcionando unha rede pública de 9 unidades de atención diurna para persoas que padecen Alzheimer, e agora o acordo de hoxe engade unha 10ª no Concello de Ortigueira para atender as persoas con Alzheimer. Son 10 prazas
E, en principio, a vixencia inicial da creación deste unidade, o financiamento da Xunta vai ser por 2 anos, o lógico despois se vaya prorrogando e o que busca é darlle ás persoas con Alzheimer asistencia para actividades básicas da súa vida diaria, seguir coa súa estimulación cognitiva para retrasar o avance do Alzheimer, atención psicolóxica e actividades de lecer. Xa digo, con estas serían 10 as unidades diurnas de atención a pacientes con Alzheimer que a Xunta de Galicia mantén en toda a xeografía. Cambiando de consellería, Sanidade, hoxe avaliamos un informe que arrosa datos moi interesantes sobre a evolución da enfermedade de tuberculose en Galicia dende que empezouse a tratar dende un plan de ámbito autonómico pola Xunta de Galicia. Empezamos no ano 1996 co Programa Galego de Prevención e Control de Tuberculose. Por tanto, o que fixemos foi avaliar a evolución da situación da enfermedade de tuberculose dende este ano 96 ata o ano pasado, ano 2023 completo, que son os datos pechados que agora se trataron e deron lugar a este informe. É unha enfermedade respiratoria contagiosa, en moitos casos pode evolucionar a situacións moi graves e convertirse, de feito foi, en algúns momentos, un grave problema de saúde pública. Pois ben, o que desvela este informe é que o número de casos de tuberculose en Galicia, dende o ano 1996, descendeu nada máis e nada menos que nun 85%. Pasamos de ao redor de 2.000, algo máis no ano 96, a menos de 300 no ano 2023. A incidencia de enfermedade foi baixando cada ano un ritmo de casi un 7% anual, e isto responde a melloras que se fixeron no proceso de diagnóstico, no control dos pacientes infectados, a chegada, lóxicamente, de novos medicamentos. Tanto é así que pasamos de 72 contagios por cada 100.000 habitantes que había no 96 a 11 no ano 2023. Ademais, a maioría dos casos son agora en persoas maiores de 35 anos, que a maioría, ademais, fumadoras durante moitos anos da súa vida, e se amosa tamén os pacientes en Galicia un baixo nivel de resistencia aos fármacos específicos contra a tuberculose. Menos do 20% dos enfermos de tuberculose non son eficaces neles os tratamentos dos fármacos para combatir esta enfermedade, é dicir, estes fármacos teñen unha eficacia de máis do 80% nos enfermos. Outro acordo da Consellería de Sanidade ten que ver coa progresión na construción ou mellora das infraestructuras sanitarias espalladas por todo o territorio galego. O acordo de hoxe afecta o Concello de Meis, en Pontevedra. Hoxe autorizamos a redactar o proxecto para construir un novo centro de saúde en Meis por 1,5 millóns de euros. Unha vez redactado o proxecto, se procederá de xeito inmediato á licitación das obras. A toda agora, os cidadáns deste Concello tiñan que acudir ata a 3 centros diferentes, 2 despois da pandemia. Durante moito tempo foron 3 espacios, además, de hai moitos anos que non estaban adaptados ás necesidades e, polo tanto, o que se fai agora é unificar a atención de todos os pacientes nun único edificio que vai ser moderno, que vai ser accesible e que vai ampliar os servicios. Habrá consultas de medicina e enfermería, área pediátrica, área de muller, sala polivalente e sala de educación sanitaria, incorporada, ademais, un novo profesional da Administración. Hai pasará a ter 2, 3 médicos de familia, 3 enfermeiros e un pediatra. Será o que teña este novo centro unificado en Meis. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Emprego, nas súas competencias de migración e dentro da estrategia Galicia Retorna, hoxe acordamos destinar 2,5 millóns de euros a unha nova convocatoria dunha das dentro da estrategia Galicia Retorna, que son 450 millóns de euros, unha das iniciativas máis exitosas dende que empezou, que son as bolsas BEME, Bolsas Excelencia Mocidade Exterior, que busca titulados universitarios en todos os países onde existen galegos e fai esta convocatoria e permite otorgar axudas para que 250 titulados universitarios de menos de 40 anos poidan estudiar no vindeiro curso un mestrado en algunha das 3 universidades públicas galegas. A cuantía das bolsas, o mínimo son 8 e chega ata 12.500 para sufragar custo de viaxe, estancia, custes do mestrado que se faga na universidade, en definitiva, todo aquilo que permita que todas as persoas se desplacen, a veces dende países moi lonxanos, países de América, para facer un estadía e facer un máster. En da posta en marcha desta
desta convocatoria de bolsas BEME se investiron casi 12,5 millóns de euros e isto permitiu que ao redor de 1.500 mozos e mozas poderan desplazarse a Galicia en outros países a facer estes máster. Ademais, cunha altísima empregabilidade, máis do 80% non é obrigatoria despois a permanencia, pero máis do 80% voluntariamente despois de realizar o mestrado quedáronse en Galicia e a maioría deles atoparon traballo ademais relacionado coa titulación a que se refería o mestrado. Xa digo, está dentro da estrategia Galicia Retorna, que busca nesta segunda edición favorecer o regreso ata o ano 2026 de 30.000 galegos e simplemente recordar que os últimos datos do Instituto Nacional de Estadística revelan que Galicia rexistrou no 2023, últimos datos pechados, un saldo migratorio positivo de máis de 25.000 persoas e, ademais, este saldo se produce por terceiro ano consecutivo. Ata o ano 20, o saldo era negativo, o saldo ahora mismo, o censo de Galicia vai medrando no último ano 25.000 persoas, sen dúbida a estrategia Galicia Retorna ten bastante que ver nestas boas cifras. Cambiando de Consellería de Economía, hoxe acordamos destinar 15 millóns de euros a impulsar máis de 120 proxectos innovadores nos sectores da alimentación e da aeronáutica durante os vindeiros 3 anos. Como ímolo facer? Pois a través da rede de aceleradoras, que o que busca é acompañar e impulsar a creación de novas empresas en sectores estratégicos. Ata agora non é a primeira vez que se fan estas convocatorias. En anos anteriores conseguimos con estas convocatorias poñer en marcha 250 proxectos innovadores, apoiar a 440 empresas e crear casi 1.500 postos de traballo. Pois queremos seguir por este vieiro e ímolo facer, xa digo que isto se refire sempre, se actúa en sectores estratégicos, esta vez estos 15 millóns de euros será para crear novas empresas nos sectores da aeronáutica e no sector alimentario. A primeira aceleradora que vai ser destinataria a estas axudas será a Business Factory Food, 7,4 millóns de euros para promover 113 iniciativas que xa están localizadas ata o ano 2027, e a Business Factory Aero, referencia no sector aeronáutico e aeroespacial, terá 7,5 millóns de euros para impulsar 33 iniciativas deste carácter en Galicia, novas empresas que nacerán ao abeiro destas aceleradoras. Penúltimo acordo, un informe, máis ben, que nos levou a avaliar no Consello da Xunta de Galicia o Estado, cos últimos datos publicados polo Banco de España sobre o endeudamento, as cifras relativas á débeda en Galicia. Son datos francamente positivas. Galicia logrou reducir, insisto, según datos do propio Banco de España, a súa débeda ata o 15% do PIB no terceiro trimestre. E a previsión é rematar o ano por debaixo incluso desta taxa. A cálculo da Consellería de Facenda son datos do terceiro trimestre e que esteamos entre o 14 e o 14,5% en ratio débeda en relación co Produto Interior Bruto. Isto supón un descenso da ratio da débeda 1,3 puntos respecto do semestre anterior, do segundo semestre do ano 2024, e xa digo que prevemos baixar outro tanto no último trimestre. E tamén supón poder decir que en Galicia a débeda é 6,3 puntos inferior á media da débeda das comunidades autónomas españolas. Se falamos en cifras absolutas, hai cifras moi interesantes. A débeda pública galega descendeu no terceiro trimestre en case 930 millóns de euros. E a previsión é facer descender a débeda antes de que remate o ano, por iso creemos que todavía vai baixar máis o índice débeda PIB, baixar outros 233 millóns de euros antes do 31 de decembro. En definitiva, estes datos, insisto, do Banco de España o que amosan é que Galicia, a comunidade autónoma, sigue sendo con menor aumento do volumen da débeda dende o ano 2008. É certo que todas as comunidades autónomas aumentaron a débeda, pero tamén é certo que o aumento en Galicia foi menor que no resto do país. O incremento foi do 7,4%, a media das comunidades autónomas nos últimos anos de incremento da débeda foi do 13%. A ratio débeda PIB en Galicia está aos mesmos niveis do ano 2012. E recordo, ademais, que os orzamentos do 2025 elaboráronse tendo en conta que o déficit, o endebedamento vai ser cero. Non pediremos ningunha cantidade a maiores e, polo tanto, manteremos no 0%. Recordo que o 3% asinado ao Reino de España
vai utilizar todo o Goberno de España, que está nun índice de débeda en relación co PIB creo que a última cifra 104% frente ao entre 14 e 14,5 co que pechará Galicia este ano 2024. O último acordo, que explicará un pouco máis polo miúdo o conselleiro de Educación, ten que ver coa aposta que sigue facendo a Xunta de Galicia polo I+D, neste caso vinculado ás universidades galegas. Os últimos datos sobre I+D no conxunto de España revelan que Galicia foi a comunidade de todas nas que se incrementou máis o investimento para investigación, 963 millóns de euros no ano 2023, que é un 28% máis do que se investira no ano 2022. É a cifra 2023 máis alta da historia de Galicia e supón duplicar o incremento que se rexistrou no conxunto de España, que foi do 15,8% frente ao algo máis de 28% en Galicia. Queremos seguir reforzando este apoio. Hai 14.000 persoas traballando en I+D ahora mesmo en Galicia, unha parte moi importante delas nas universidades, e por eso hoxe tomamos este acordo que explicará o conselleiro, que nos levou a incrementar en preto dun 20% a partida para axudar os grupos de investigación e para poder contratar investigadores pre- e postdoctorais durante o ano 2025. 61 millóns de euros adicaremos a esta finalidade. Máis da mitad deste orzamento, 32, será para investigadores pre- e postdoctorais, 775 para os contratos destes 175 profesionais, e máis de 29 millóns de euros será unha liña dirixida aos grupos de investigación máis competitivos que existen en Galicia, que hainos moi bons. Por lo tanto, queremos que Galicia siga a vanguarda do I+D+I, eso implica un investimento importante, por eso aumentamos un 20% a partida, pero para dar máis detalles, o conselleiro explicará ahora. Bueno, moi bons días. Gracias, presidente. Como ben acaba de dicir, pois a ciencia é unha das liñas de traballo estratégicas da Xunta de Galicia para a presente legislatura. De feito, é a primeira vez que o concepto ciencia aparece no organigrama da Xunta de Galicia. Obviamente, isto é necesario desenvolver unha serie de plans e programas que van orientados a reforzar quizás o activo máis importante en este ámbito, que son as persoas e que son os grupos de investigación no eido universitario. Estamos a falar dun investimento que pasaremos agora a describir de máis de 61 millóns de euros adicados tanto aos grupos de investigación como aos investigadores pre- e postdoctorades nun contexto de incremento orzamentario que acaba de plantexar o presidente e que non só se fixo no ano 23, senón que vamos a seguir traballando nesta liña cun incremento de 78 millóns de euros para o ano 25. No orzamento do 25 hai un incremento sustancial respecto ao orzamento actual que estamos liquidando do ano 24. Estamos a falar dunha liña de traballo na cual temos feito moitas cousas. Tamén é certo que quedan moitísimos proxectos por levar a cabo, pero quixera contextualizar cunha serie de puntos moi concretos. Un deles é a potenciación que estamos a facer da rede CIGUS, dos centros de investigación máis importantes do sistema universitario galego, tamén do fortalecemento dos centros tecnolóxicos coa ampliación de moitos deles, como pode ser o CETAC, a IMEN ou outros, o apoio tamén á investigación no eido privado. Tamén neste Consello foi presentado un rolda de prensa a aposta por o incremento da potencia do propio CESGA ou os avances que temos feito en dúas liñas estratégicas como pode ser a computación cuántica ou todo o que ten que ver ca biotecnoloxía. A súa vez, estamos tamén rematando prácticamente o plan galego de I+D+I 25-27 que presentaremos nas primeiras semanas do seguinte ano e que contamos coa colaboración de algúns dos investigadores máis significativos do país, como poden ser Senén Barro, Ángel Carracedo, Ninia Manteiga e outros. Obviamente, o que queremos é, neste momento, xa ir traballando, xa ir anticipando algunhas das liñas estratégicas deste plan, e non quixemos agardar até do xa presentado para poder xa convocar
mediante anticipado de gasto, pois unha serie de liñas estratégicas importantes para dar certezas e poder planificar aos profesionales do mundo da investigación, neste caso da investigación universitaria, e dar un calendario coñecido e seguridade ás diferentes propostas que hai. E, como ben dicía o presidente, temos dúas áreas principais, unha que son os grupos de investigación, outra que son os contratos pre- e postdoctorales. No tocante aos grupos de investigación, vamos a dar un gran impulso cunha inxección de financiamento en torno a 30 millóns, 29 millóns de euros. Neste momento, en Galicia, contamos con 427 grupos de investigación, que é o máximo histórico acadado, que reciben axuda da Xunta de Galicia a través dun programa plurianual que lle garantiza un financiamento estable ao longo de 5 anos, un financiamento basal que permite garantizar a estructura do funcionamento destes grupos. Algúns destes grupos se van renovando cada ano. Este ano toca aproximadamente, o ano 25, toca aproximadamente renovar en torno a 80, non podemos dicir un número exacto, pero en torno a 80, e estes 80 que se van a renovar terán axudas da Consellería da Xunta de Galicia ata o ano 29. Estes grupos de investigación desenvolven o seu traballo nas 3 universidades públicas galegas, pero tamén en diferentes organismos de investigación, como poden ser as fundacións sanitarias ou como poden ser tamén os centros do CSIC. Estamos a falar do programa máis potente de investigación, da axuda aos grupos de investigación, e que ten un alto impacto estructurado en 3 modalidades. Por unha parte están o que se denominan os grupos de referencia competitiva. Para dicir así dun xeito simplificado, son os grupos de investigación máis punteiros, os grupos top, que teñen unha traxectoria consolidada, moi consolidada, tanto a nivel nacional como internacional, con unha gran capacidade de captación de axudas, reciben as máximas axudas económicas e están liderados por persoas como pode ser María José Alonso, Mabel Doza, Ángel Carracedo e outros investigadores galegos. Temos unha segunda modalidade, que son os grupos de potencial crecemento, é dicir, aqueles grupos que están na senda da excedencia e que poden seguir traballando, deben seguir traballando para chegar ao anterior nivel, e aquí, por decirlo de algún xeito, estamos axudándos a que den o salto, neste caso, a primeira división dos grupos de investigación. E temos unha terceira modalidade, a modalidade C, que son proxectos para apoiar e potenciar aqueles investigadores excelentes que teñen unha traxectoria de investigación xa consolidada, que non teñen grupo conformado, e plantexamos a posibilidade de crear un novo grupo para ir progresivamente escalando para poder, ao final, acabar sendo, así o desexamos, grupos de referencia competitiva. É dicir, investigadores que non están liderando grupos, pero que teñen e lle queremos dar a oportunidade de formar os seus propios grupos. A cuantía do financiamento varía moito duns a outros, varía en función do seu tamaño, da capacidade de captación de recursos, dos ingresos medios, pero podemos achegar ata un tope de 105.000 euros ano, 105.000 euros ano de financiamento basal que, obviamente, oscila en función da tipoloxía, do tamaño da entidade, da capacidade de captación de cada un dos grupos. E para que? Que é o que financiamos? Financiamos a contratación de personal investigador, de personal auxiliar, de equipamento técnico, material funxible, bases de datos, é dicir, todo aquilo que é necesario para que un investigador, un grupo de investigación, poida desenvolver a súa actividade. Xunto aos grupos, a outra gran partida ven orientada aos investigadores tanto pre como postdoctorales. De media, aproximadamente todos os anos, temos dentro do sistema en torno a 500 investigadores pre- ou postdoctorados, que teñen contratos en estos ámbitos. Aproximadamente 350 son predoctorades e en torno a 150 son postdoctorades. Obviamente, estes números oscilan moito, pero sempre en cantidades moi pequenas. No ano 25 vamos a convocar 175 novos contratos. Deles, 102 son predoctorades e 73 son postdoctorades. Se falamos dos contratos predoctorades, é dicir, aqueles que se
fan para que un investigador, un xoven investigador, teña a capacidade económica para poder facer a súa tese doctoral, estamos a falar dunha cantidad económica de 12,3 millóns de euros. Queremos que estes 102 investigadores teñan 4 anos para poder facer a súa tese doctoral e tamén para financiar unha serie de estadías no estranxeiro para mellorar pois, a súa capacitación. Obviamente, a finalidade deste programa é a formación do persoal investigador nas súas etapas iniciales, previa á elaboración da tesis doctoral, para que adquiran pois, as habilidades, as competencias, as capacidades necesarias para poder progresivamente ir consolidándose. Estamos a falar dun importe dos contratos entre 24.600 nos primeiros anos ata chegar a un tope de 31.500 euros anuales e que tamén teñen, neste caso, un complemento de estaría no estranxeiro que varía en función dos países, pero pode chegar a un máximo de 6.000 euros ao ano. Se pasamos aos investigadores postdoctorais, vamos a plantexar nas axudas que hoxe aprobamos unha nova liña de contratación para 73 investigadores postdoctorales, é dicir, que xa teñen feita a súa tese doctoral. Aquí temos dúas modalidades. Unha modalidade de 49 novos contratos que teñen un cambio sustancial respecto ás anteriores convocatorias. Estamos a falar dunha convocatoria de 6 anos de duración e que teñen un compromiso de estabilización por parte das universidades. Estamos a falar de un total de 16 millóns de euros. 49, como digo, novos contratos, 6 anos, compromiso de estabilización e 16 millóns de euros. E temos tamén unha segunda modalidade que son 24 contratos que proceden do modelo anterior, que teñen menor duración e o que queremos con eles é facilitar que sigan estes investigadores a súa etapa profesional. Estamos a falar neste caso unha cantidade de 3,7 millóns de euros. Na primeira, como xa dixen, estamos a falar de 49 contratos, 6 anos de duración, cunha gran novidade, que é que existe un compromiso por parte das universidades para consolidar aquelas persoas que poidan ser beneficiarias por estes contratos. O que queremos con isto, por suposto, é consolidar a traxectoria das persoas beneficiarias e a cantidade económica oscila entre os 32.800 nos primeiros anos e os 50.900, unha vez que se teña superado pois, a variación intermedia que existe no medio dos 3 primeiros anos. Por suposto, tamén hai complementos económicos para estarías no estranxeiro que varían en función de cada un dos países. A segunda liña que dixen anteriormente, 24 contratos, son contratos de continuidade, 3,7 millóns de euros, e o que queremos é que aqueles investigadores que procedan de outras convocatorias poidan completar a súa formación e seguir desenvolvendo pois, a súa actividade ao amparo destos contratos. Son contratos de 2 anos extra e que teñen como función, basicamente, poder consolidar a creación dunha liña de investigación previa, neste caso cun apoio directo tamén moi perto dos 50.000 euros. En definitiva, estamos a falar dunha serie de convocatorias orientadas aos grupos de investigación, orientados aos investigadores pre- ou postdoctorades, que son 61 millóns de euros, casi un 20% respecto ao ano anterior e que se reparten aproximadamente o 50%, 29 para grupos de investigación, 32 para os investigadores e que, en definitiva, fixa unha aposta moi significativa, moi importante por a ciencia feita dentro da Xunta de Galicia, entendendo que no seu desenvolvemento está unha parte moi significativa do noso presente e, por suposto, tamén do noso futuro. Por a miña parte, nada máis. Gracias, presidente. Non sei se hai algunha cuestión, algunha pregunta vencellada con este asunto. Moitas gracias.
Boas tardes, presidente. Hola. Eu quería preguntarlle se en vista da manifestación donte en contra de Altri e a marxe do que digan os informes técnicos se a Xunta debería repensar o seu apoio á implantación desta industria. Gracias. Mire, en primer lugar, como digo sempre, que hai unha manifestación, todo o meu respeto para os manifestantes en xeral e, lóxicamente, centrado naqueles que acudiron de boa fe, con máis ou menos información, convencidos ou menos convencidos ou simplemente por plantexamentos políticos. Ora, todos os que foron a manifestación poden ter seguro, absolutamente seguro, é unha seguridade que non é a primeira vez que transmito, pero quero volver a facelo, é que calquer proxecto que aproba a Xunta de Galicia vai ter dous criterios. Primeiro, é fundamental a viabilidade técnica. Se non hai viabilidade técnica, non se vai aprobar, o digo porque pode ser unha dúda lexítima que tiveran persoas que onte estuveron na manifestación. Se hai unha viabilidade técnica, medioambiental, de protección do medio ambiente, ese é o primeiro que vai ter en conta a Xunta de Galicia, e o segundo e fundamental tamén é o interese xeral de manter postos de traballo e captar postos de traballo para Galicia. Como digo moitas veces, senón outras comunidades autónomas están moi atentas para non deixar pasar esas oportunidades e, polo tanto, creo que o noso deber é que, se os proxectos son viables técnicamente, facer o posible para que eses proxectos, esa creación de postos de traballo en Galicia se quede, porque senón a alternativa, cale, imos rexeitar todos os proxectos que se presenten en Galicia simplemente porque se estima que non hai por que facelos aquí e se pode facer noutros sitios, aínda que sexan respetuosos co medio ambiente, aínda que cumplan toda a normativa, non se poden instalar aquí. Eu recordo que este proxecto parecíalle maravilloso á oposición ata que foron as eleccións autonómicas. Hubo o resultado das eleccións autonómicas e empezaron a decir todo o que están dicindo. O meu criterio, o criterio do Goberno da Xunta de Galicia, non vai cambiar. Os proxectos que sexan viables desde o punto de vista técnico teñen que quedarse en Galicia. A xente vai onde hai postos de traballo, onde hai riqueza. Estamos vendo como outras comunidades autónomas captan proxectos e como é unha boa nova. Eu creo que esas boas novas tamén veñan a Galicia. E tamén teño claro que, por moi importantes que sexan os proxectos, por moitos postos de traballo que poden crear, se non cumplen dende todos os puntos de vista, empezando polo medioambiental, en Galicia non se van a autorizar. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións a raíz do que pregunta o compañeiro. Unha é se neste tempo tiveron algún tipo de reunión, contacto cas asociacións e plataformas que se opoñen a este proxecto e se o pensan ter. E a segunda é que tanto vostede como a Conselleira de Medio Ambiente teñen afirmado máis dunha ocasión que a autorización ambiental de Altri estaría resolta para a final deste ano. Sigue ese prazo máis ou menos vixente? Sabe se pode haber cambios? Grazas. Sí, mire, respecto á primeira, hai miles de alegacións, ao temos contado noutras ocasións, por certo, moitas delas idénticas. A Xunta de Galicia é a súa obriga, lóxicamente, dentro do procedimento, contestalas a todas. Creo que non hai mellor relación cos que teñan que dicir co proxecto que contestar de xeito razonado, de xeito técnico, de xeito obxectivo as súas alegacións. E iso é o que estamos facendo, e iso é o que pide un proceso administrativo transparente e obxectivo, que é o que se vai observar neste caso e en todos os demais. E respecto aos prazos dos informes, mire, que non dependen de mí, non demos unha cifra orientativa porque non será solicitada moitas veces, pero depende da aportación de documentación e do examen que necesiten os técnicos todo o tempo que sexa necesario para facer un dictamen e emitir unha opinión técnica ben feita. E, polo tanto, esa era unha data orientativa que non sei exactamente se iso vai cumplir, pero, dende logo, non serei eu que lle meta a prisa a ningún técnico para que faga ben o seu traballo. Teno que facer o tempo que necesite e examinando todos os factores, a documentación e os datos que se aporten. Si, coñecido o informe de débeda, non sei se reforza a posición que vai manter Galicia no Consello de Política Fiscal e Financeira que está convocado en xaneiro coas comunidades autónomas. E outra pregunta, acaba de materializarse o traspaso da competencia do litoral a Euskadi. Quería saber como van os trámites coa demanda de Galicia. Gracias. Sí, bueno, está convocado, vamos, algo que chegará o que dixo o presidente do Goberno que iba a convocar. Tamén falou da conferencia de presidentes e tardou moitísimo en convocala desde que o anunciou. Mire, se
Si o Consello de Política Fiscal e Financeira é solo para falar da condenación da débeda, Galicia está perdendo unha enorme oportunidade e, sobre todo, non se está recoñecendo o noso dereito a ter un financiamento acorde co que necesitamos. Según eu entendín o presidente do Goberno, é querer revestir de multilateralidade en canto á condenación da débeda o que realmente lle interesa, que é a bilateralidade no financiamento, supoño, todos pensamos o mesmo, que de Cataluña, que son os que ahora mesmo do independentismo lle están dando ultimátums. Eu me pregunto por que se pode falar multilateralmente de condenación da débeda, pero de novo modelo de financiación resulta que non, baixo ningún concepto. Galicia vai reclamar, cando se abra este proceso, alrededor de 500 millóns de euros, e o que non podemos admitir é que se nos diga que para o tema da condonación, que non é un tema urxente, inaplazable, como sí que é para Cataluña, porque non fixo os deberes durante moito tempo, e Galicia sí, que para un tema que a Galicia lle pode dar ao final ao redor de entre 10, 15 millóns de euros como moito, e encima unha débeda que non desaparece, que teníamos que asumir a débeda de outras comunidades autónomas, se lle diga que nos esquezamos de reclamar 500 millóns de euros. Ese negocio ruinoso para Galicia, dende logo non o imos permitir. E se a única oferta en financiamento que quere facer Pedro Sánchez é falar da condonación da débeda e decir que nos esquezamos dun novo modelo de financiamento, Galicia aí salirá perdendo e, dende logo, como presidente da Xunta de Galicia, non o podo admitir. E respecto á segunda pregunta, bueno, eu agardo, sinceramente, este tema, recordan vostedes que o Goberno Central nos obligou a leválos ao Tribunal Constitucional, que falou clarísimamente. Dende entón, intentamos levar esta cuestión, xa teño explicado máis veces dende este atril, dun xeito institucional para ter un resultado. Vimos como despois de, coa nosa lei e coa sentencia constitucional, despois de abrir un vieiro para outras comunidades autónomas, o País Vasco pasou por diante, porque Pedro Sánchez o quiso así, e hoxe pechou a transferencia da xestión do litoral baseándose exactamente nas premisas e nas actuacións que propoñía Galicia. Por lo tanto, eu agardo que antes do 31 de decembro, se tan rápido se pode facer, e no caso de Galicia se tiña que poder facer porque todo estaba claro, a transferencia tamén este cumplida para Galicia. Non tería ningún sentido, ninguna explicación que se teña pechado co País Vasco, o celebro por eles, e non se teña pechado con Galicia. Por lo tanto, agardo que durante estes días a decisión política, que é o último que falta, porque o traballo técnico xa está feito, se consume e poidamos ter a transferencia ao litoral nas mesmas condicións nas que o acaba de obter o País Vasco. Insisto, o celebro, pero Galicia pide o mesmo trato. Bos días, presidente. Hoxe tres asociacións do sector industrial, eléctrico e de renovables sacaron un comunicado moi crítico coas medidas da Xunta para a repotenciación dos parques. Quería preguntarlle como valora, e tamén quería pedirle unha valoración sobre o inquérito de sondaxe que di que seguirían os equilibrios parlamentarios vixentes, non? Os de febreiro das últimas eleccións. Gracias. Mire, sí, coñezo un comunicado, salió esta mañá. Seguiremos intentando explicar a todo o mundo, incluída tamén a patronal das enerxías, que a intención da Xunta de Galicia é que os recursos que se xeran en Galicia produzcan un impacto directo principalmente en Galicia, e, polo tanto, que as empresas teñan asegurado un custe da enerxía máis barato e que os veciños, especialmente os das zonas onde se instalen estas fontes de produción de enerxía, tamén se vexan beneficiado con un precio moito máis asequible, que teñan esas ventaxas. E, ademais, permitir que cando a vida útil das instalacións estea prácticamente esgotada, agora mesmo as posibilidades técnicas permiten sustituir moitos molinillos, por entendernos, por moitos menos, e ás veces a proporción é de onde hai 10 ou 12 se poden convertir en 1 ou 2, e, polo tanto, nos queremos tamén eso, e creo que defender políticas medioambientais e defender políticas de impacto positivo para os que vivimos en Galicia, creo que ten que ser entendido por todo o mundo. Estou seguro que os cidadáns galegos están de acordo con isto, e estou seguro que a patronal eléctrica acabará dándose conta de que, aparte de pensar na súa conta de resultados, ten que pensar tamén nos territorios onde se implantan as súas medidas. E, por outra banda, eu me alegro moito de ver como outro día Pedro Sánchez decía que vai ir por aquí tamén. Será que tampouco é tan mala idea, por lo menos en algo está acertando. Sempre digo tamén en política de vivenda, copiando algunhas das medidas da Xunta de Galicia, ora vai non facer aquí tamén. Pois por aí creo que vai ben, e creo que todo o mundo entende que o deber da Xunta de Galicia
intentar que os galegos se beneficien especialmente da enerxía que se produce aquí e agardo que a patronal eólica o entenda, en todo caso, a firmeza da Xunta de Galicia cando creemos que temos razón, e creo que aquí a temos, vai estar aí sin unha dúbida en beneficio dos cidadáns. Respecto a segunda pregunta, bueno, sempre digo, enquisas son, cando son boas, lóxicamente, a xente que nos dedicamos á política nos gusta moito máis que se non o son. A min que os mesmos cidadáns, por certo, que din que queren un cambio de goberno en España, son os mesmos que din que están contentos co goberno en Galicia e non queren que cambie, sino que continúe. Eu agradezo, é un estímulo, pero non me conforme, por lo tanto, os comentamos tamén no Consello da Xunta de Galicia esta enquisa falábamos de que hai que seguir traballando non só para manter esa confianza, que é moi grande, insisto, agradezo, case un ano despois das eleccións, senón que hai que intentar con accións e co goberno diario, sempre digo que algúns que se dedican á política espectáculo lles pode parecer moi aburrido, pero a xestión, o día a día de ocuparse dos problemas, acordos continuos para intentar beneficiar a xente que nos dá a súa confianza, creo que o que ao final se traduce en o mantemento desta confianza, pero xa digo, non me conformo, imos traballar incluso para aumentala. Pero estamos, lóxicamente, agradecidos e estimulados por esa confianza. Boa tarde. Volvendo ao tema de Altri, a marxe de que a Xunta se remita ás avaliacións que están facendo os técnicos, a manifestación de onte traslada un malestar evidente na sociedade. Quero lle preguntar se a Xunta non lle preocupa que haxe un malestar social contra este proxecto desta envergadura. Gracias. Sí, e ademais, por eso quero insistir en que estou seguro que nas persoas que se manifestaron onte hai xente que ten unha información, hai xente que estou seguro que lle vai dar igual, teña información que teña. Esos son os que estaban onte por motivos políticos. Pero a xente que estuvo de boa fe, eu o que aspiro é que se dé unha información, primeiro unha confianza que transmito, e perdonen que insisten, do Goberno galego, para decir que nada se autorizará se non é posible autorizarlo desde o punto de vista medioambiental, que é o que máis preocupa. Por lo tanto, que teñan esa confianza. Despois, na necesidade de trasladar unha información sobre en que consiste este proxecto e calquera outro, porque eu estou seguro que os que por motivos políticos antes querían Altri e ora non a queren, son os mesmos que cando veña outro proxecto tamén se van a opoñer, son os mesmos que se opoñeron os proxectos de hai moitos anos, agora piden que eses proxectos se teñen que quedar aquí, que o Goberno galego faga o posible para que non se movan e continúen. Pois hai moitos anos, e hai non tantos, dependendo do proxecto, opoñíanse coa mesma forza, coa mesma enerxía, co que se están poñendo agora este e o farán cos seguintes. Por lo tanto, eu creo que é unha postura entendible e estou seguro que moitos máis galegos dos que onte se manifestaron están de acordo con que a Xunta de Galicia manteña e loite para que os proxectos viables e respetuosos co medio ambiente, os que digan os técnicos que son, veñan a Galicia e non se vayan a outros sitios e non nos lamentemos despois de que aquí non hai industria, non hai postos de traballo porque outros territorios os captan. Por lo tanto, creo que hai que ter firmeza na xestión política e eu a teño confianza nos técnicos e se os autorizan, teño confianza tamén en que a maioría dos galegos o que queren é que as industrias, o futuro industrial este en Galicia e non este en outros sitios. Xa pasaron esas épocas onde todas estas cousas iban a outros lugares e nunca viñan aquí. Agora, si poden vir, deben vir, e estou seguro que a imensa maioría dos galegos están de acordo con eso. Sí, presidente, boa tarde. Hoxe, precisamente, en relación a esta manifestación de onte se manifestaron distintos dirixentes políticos, entre eles o señor Besteiro, que deu a entender que o proxecto non vai recibir financiación por parte do Goberno Central. Quería saber que lle parece. Grazas. Pois está moi ben. O señor Besteiro, a min cada día me sorprende máis. Primeiro, un diputado dun partido na oposición é o que decide o que vai facer o Goberno respecto a resolucións que ainda non están tomadas. É unha maneira moi clara, si que é certo, preguntaremos ao Goberno de España se o seu portavoz en materia de convocatoria de proxectos supostamente obxectivos é un diputado da oposición do Partido Socialista en Galicia. Se estas cousas se ventilan así, sería moi triste que así fora. Preguntaremos se é así ou se máis ben o señor Besteiro falaba por si mesmo. En todo caso, é curiosa esta manifestación, porque el baseábase, me parece, leíno ahora en Teletipos antes de entrar, en que é un proxecto que todavía non está realizado. Pois así están todos os proxectos, ou por lo menos moitos, que a mí me consta que tamén se acolleron estas convocatorias. Por lo tanto, supoño que por este criterio, todos os proxectos que a día 2 están esperando a financiación para facerse realidade, se siguen ao criterio do señor Besteiro, non poderán tampouco
optar a un solo euro. Isto ten tan pouco sentido como, insisto, que un diputado dun partido de oposición sexa o que fale en nome do Goberno respecto a procedementos que ainda están en fase de avaliación. Eu, dende logo, na Xunta de Galicia queremos facer as cousas dun xeito absolutamente diferente. Que opinen os técnicos se pode ser ou non. Parece ser que o señor Besteiro decidiu opinar en nome dun Goberno. Eu non quero eso para Galicia. Sí, sobre esta cuestión tamén, onte a secretaria de Estado do seu partido apuntaba directamente que era unha manifestación do BNG. Non sei se vostede está de acordo en que a protesta de onte, a masiva protesta de onte, diferente a outras moitas que vimos nos últimos anos, é unha protesta só do BNG ou hai máis xente implicada e que está preocupada polo que pasa no medio ambiente. E despois, outras dúas cuestións relacionadas con tamén co Pacto da Lingua, que a Real Academia Galega foi contundente tamén pedindo que que o famoso decreto do plurilingüismo hai que derogalo e traballar por un novo. Non sei se a Xunta vai analizar esta cuestión tamén dunha institución tan importante como a RAC e que xa piden outros organismos tamén. E despois sobre a Comisión de Investigación, xa parece que se vai pachar e a oposición fala de auténtico paripé. Non sei se vostede tamén ten a impresión de que foi un paripé esta comisión. Gracias. Sí, vamos ver, que había unha parte, vamos, a intención de politizala especialmente do BNG, a manifestación non teño ninguna dúbida, pero que levan facendo dende o principio. A mellor demostración, a miña opinión, e a opinión de moita xente, é o cambio de criterio. Se es que había destacados membros do BNG que antes das eleccións pedían incluso, cando se decidiu a ubicación na zona onde está proxectado, pedían que tiña que ir a outras zonas e que non estaban de acordo con que se ubicara aí e non se ubicara nas súas zonas. Ata as eleccións, volvo a decir, é un feito totalmente demostrable, se que votaron ata a favor no Parlamento cos mesmos datos cos que despois votaron en contra. E onte, evidentemente, había un intento de politización por parte dos partidos políticos. Eso é compatible con meu inmenso respeto ás persoas que, de boa fe, estaban nesa manifestación, como di vostede, preocupadas polo medio ambiente. Pois por eso volvo a insistir en que primeiro lanzo unha vez máis esa mensaxe de garantía absoluta de que nada se autorizará se está en contra da normativa ambiental e de que é necesario canta máis información mellor para que se saiba exactamente en que consiste o proxecto este e outros que agardo que veñan. Respecto á segunda pregunta, mire, eu non teño ninguna intención en politizar coa Real Academia Galega, co que ademais intento que conseguimos ter unha magnífica relación institucional. Por suposto, absolutamente libre, está no seu dereito de emitir unha opinión, pero do que puden ver da súa opinión, da opinión que manifestou, a escola non é o problema, a escola é a solución, e, polo tanto, aí temos que incidir, e iso queremos facer. Onte, eu mesmo teño dito, e tamén o conselleiro de Lingua, a nosa disposición a falar de facer cambios tamén no eido educativo, pero esa liña vermella de non permitir a inmersión. A inmersión é unha opción política dun partido que non lle gusta moito recoñecelo, partido independentista, o BNG, pero a inmersión, non estou de acordo coa inmersión, nin do punto de vista persoal, en ninguno dos dous idiomas, nin, dende logo, do punto de vista de responsabilidades de goberno. Por lo tanto, estamos dispostos a falar todo, pero se a derogación do decreto, e ata de agora sempre se interpretou así, supón optar por un modelo de inmersión, insisto, en calquera das dúas linguas, eso eu non estou de acordo porque, sinceramente, creo que non está de acordo a maioría do pobo galego. E respecto á terceira pregunta, bueno, está claro que a Comisión de Investigación non lle saiu os partidos de oposición como pensaban, especialmente a quen foi o seu principal promotor. Tiña unha oportunidade, por certo, unha oportunidade que non hai ningún outro Parlamento e que a maioría do Partido Popular no seu momento habilitou e decidiron utilizala nesta cuestión. O desenvolvemento da Comisión de Investigación, donde recordo, ademais, que moitos dos comparecentes ao final non foron porque o BNG se negou a calquera negociación co partido mayoritario respecto dos comparecentes, bueno, ao final se pechou todos estes escándalos que anunciaban, amosando, na miña opinión, sinceramente, calquera que eu pudera ver de xeito obxectivo o desenvolvemento das sesións, de que todo isto que anunciaban que había en ningún caso foi así, tanto que o último día, cando algúns membros do BNG compareceron, utilizaban os mesmos argumentos, na miña opinión, lexítimos, pero entonces se valen para un, valen para outros,
para justificar os contratos dos que foran adjudicatarios ou dos que foran destinatarios. Por lo tanto, non lle saiu como esperaban e a proba é que queren intentar continuala agora con recursos jurisdiccionais intentando deslegitimala cando a Comisión, tamén os letrados do Parlamento expresaron as veces que se lles consultou, desenvolveuse dende o punto de vista do procedimento dun xeito absolutamente impecable dende o punto de vista do contido, como tiña que ser, contando a verdade. O malo é que, como non era a verdade dos promotores, pois por iso non lles gusta. Eu o lamento moito se non cumpriron os seus obxectivos. É unha comisión de investigación, unha comisión de difamación, e, polo tanto, a difamación non lle sabe. Moi ben.